As obras que durante todo o mes de xuño poderán contemplar todos aqueles que se acheguen á Casa Consistorial si de Ribeira son tan son mostrados moitos coñecementos adquiridos polos alumnos do obradoiro de artes plásticas. Tuvemos 20 alumnos. Como podedes ver, unhas obras espectaculares. Eles cando empezan sempre din que non van a ser capaces de de levar a cabo este este traballo esta actividade, pero ao final danse conta que, bueno, uns auténticos artistas. O longo de tres meses iniciáronse no mundo do debuxo e da pintura da mando mestre Fernando Llanes. E ter unha persona como Fernando Llanes que este dando clases nun colexo pois é unha oportunidade tamén para todo o Concello. Non? E a partir de unha persona pois, de o seu talento, pois eh, faise que outras 20 personas máis pois demostren o seu talento como están facendo tamén en esta exposición. Non? O resultado tanto para os alumnos como para o mestre non puido ser mellor. Entre todos, unos más, otros menos, intentamos pues hacer una obra mural colectiva que, que, bueno, que es esta obra que, que tenemos ahí, ahí detrás. Y bueno, por mi, por mi parte, bueno, estoy muy contento bueno, pues, con el rendimiento de todos y, sobre todo, aparte de, del tema artístico, de la convivencia. Al final, bueno, yo intento que aprendan cosas de mí, pero yo, sobre todo, aprendo muchísimas cosas de ellos. Este obradoiro enmarca en amplia oferta formativa programada por Servicios Sociales.